Don Eulogio mirou pola ventana e quedou maravillado do ocre dos castiñeiros, o verde abrallante do lameiro e as follas das vides esparecidas polo chan, formando un colás multicolor que aparvaba. Tivo ganas de cantar Prometo estarte agradecido, de Rosendo, a modo de oración, ao mesmo tempo que o sol alumeaba Penamá e Amiadoso, como si foran montañas dos Alpes italianos perfectamente alineadas ao sudoeste e formando a raya coa línea de Portugal. Ser cura molaba moito e ademais ser párroco en Queiroás de Allariz, no outono, procuráballe un home estudado como el sentirse máis preto de Deus, máis que ningún outro ser humano. Desde a mesma ventana vía o cemiterio, engalanado de flores novas e recipientes coa auga clara e limpa. Un festival de devoción e remorsos propio do Día de Defuntos. A choiva miúda que non deixaba de caer e o sol agochado detrás da igrexa pintaban un amencer que procuraba o estoupido das endorfinas naquel corpo entregado aos praceres da alma e o espírito. A mañá foi de descanso. O Día de Defuntos fora unha tolemia na parroquia, o ir e vir das xentes, as flores, dúcias de conversas para lembrar os caídos, tan boa xente, tan querida. Sobre todo, os que morreran aínda fai pouco, as penas e as bágoas das viúvas e os fillos, tamén o Día de Todos os Santos. Pero hoxe tocaba descansar. Deus e o bispo tamén compensaban as horas traballadas de máis, polo que don Eulogio decidiu ir xantar á casa da súa irmá en Allariz. A choiva e o sol que ía e viña como se andara de brincadeira co mundo. Así foi que decidiu baixar a pé ata a vila e volver ao caer o día. Camiñando, claro, así podería restaurar o equilibrio entre o inserido e a capacidade limitada do seu bandullo. Xa pola estrada, co gabán negro e o paraugas da mesma cor, aínda tivo tempo de saudar os feligreses que viñan de pasear, de apañar castañas ou mesmo que andaban errabundos pola pista, como a perdidos, facendo tempo á espera de que a morte ou unha enfermidade grave os visitara e conseguir o respecto de todos para sí, alo menos unha vez na vida. A estrada era o reflexo fiel dun país de excedentes, mantos de velotas e ourizos que era imposible non pisar, castañas e noces que ninguén apañaba e que quedaban esmagadas baixo as rodas dos coches e os pneumáticos dos tractores. A casa de irmá era no casco. O empedrado estaba brillante e un pouco esvaradío, pero don Eulogio, a pesar dos seus 68 anos, manexábase ben neste terreo. En xeral, en todos os terreos nos que o corpo corría o risco de perder a trayectoria. No portal da casa estaba o sobriño, 16 anos e un caso perdido. O propio cura da familia tiña a intuición de que o rapaz era vítima do nacionalismo e do rock and roll. O diaño vivía naquela casa. Mais, ao entrar na cociña e bicar a irmá, un rayo de esperanza iluminou a estancia. Ou foi o sol, ou foi o mesmo Deus o ver a mesa posta. Empanada de carne do currás, cortado en tacos do tamaño da man dun albanel. Dúas fontes de cogordos e níscalos recollidos na mesma mañá polo cuñado e pasados pola tixola con allo e samón. Uns lombos de bacallau con berza galega e misturado con refrito de azafrán. Restos do polo da casa, guisado o día anterior, aínda quedaba un bozanco con patacas asadas no forno. A luz chegou ao punto de facerse cegadora cando o cheiro do aceite e o allo fritido obrigaron a don Eulogio a mirar a tixola no lume e comprobar que dúas costeletas de tenreira estaban a piques de formar parte deste desfile de fe e amor pola terra, e máis polo Deus que a fundou.
Pensou por un intre no seu sobriño. Pensou que nunha casa, nunha familia con tanta fe, o rapaz tiña que volver ao camiño recto e abandonar, ao menos, as ideas independentistas que tanto dano lle estaban a facer. Sumido no éxtase, chegou á sobremesa, filloas con mel. Isto non arredou a don Eulogio, que logo de embutir unha dúcia de freixós, tentou matar o gusto ao doce con un último vaso de barrantes que o seu cuñado traía de Ribadumia a Camiós. Cando parecía que todo estaba rematado, que se achegaba a hora de volver a Queiroás a reconciliarse co equilibrio que impuña o canon corporal, a irmá, a benquerida irmá, pousou na mesa unha folla de latón con castañas asadas no forno. Don Eulogio viu o diaño na súa face máis criminal. Sentiu o suor seado na fronte e dixo enérxico: «Non, miña solla, castañas non». Pero pola outra banda, a súa esquerda, o cuñado, en silencio, xa descoroara o tapón da botella de pitusa que agora gardaba o licor café que facía a súa nai. A fórmula, xunto co da Coca-Cola, era o segredo mellor gardado do mundo. O crego de Queiroás perdeu o control. A vontade estaba nas mans de Belcebú, que con un mando a distancia e desde o mesmo inferno mandou estender o brazo dereito cara as castañas quentes e nun movimento coordinado a man esquerda agarrou a copa de licor, enchida, por suposto, un pouco por riba da raya vermella. Foron minutos, moitos minutos, nos que don Eulogio perdeu de vista a estrela que o guiaba sempre en liña recta. Desta volta, non foi quen de corrixir a trayectoria. Seguía a orballar. Preto do outeiro da Urraca, o cura de Queiroás camiñaba a modo, sumido en pensamentos de como había de ser a penitencia, o que lle procuraba folgos suficientes para chegar a casa. Don Eulogio asociou o tímido ruído que provocaban os bufos a cada paso que daba, como a un trompetista que marca o ritmo da tropa. O malestar no estómago ia apoderándose del. As castañas. As castañas, dicía para sí. Xusto cando viraba para acometer con valor a costa que leva a carda na chama, un coche detívose á súa beira. Era o Abelardo, conducindo o seu Seat Panda branco óxido. O vello levaba unha viseira dos Lakers e unha anorak coreana con capucha. O Abelardo foi ao grao. Notábase algo inquedo. Don Eulogio, no camiño vais a topar cunha quimera do carallo. Que foi, Abelardo? Que foi? Sabe vostede o monte que ten a pataca antes de chegar a Requeixo? Bueno, penso que sei cal é o monte. É o monte da Manuela. Pois a un dos castiñeiros caenlle as castañas na pista. A pataca, digo a Manuela, pillou observando ya a Luisa apañando nos ourizos e montousa de Dios. O asunto é saber quen leva razón. As castañas son da pista ou son do monte? Hai un Cristo do carallo. O cura apampou mirando para o chófer do Panda. Case que non escoitara nada do que lle dixo. Vagamente, o crego só se preocupaba de aguantar pechado o escape e manter as formas. Pero non foi posible. Foi un son seco, longo e agudo, como acompañado de líquido. Soou por riba do ruído do motor. O Abelardo mirou para o cura. Houbo un silencio. O Abelardo tocou coa punta dos dedos a viseira dos Lakers, fixo un xesto cos ollos e acelerou o seu Panda pola costa arriba. Don Eulogio pensaba para sí que ás veces, na terra,
debería abrirse unha fenda pola que coubese un home e poder así, de súpeto, desaparecer. A dor na barriga, a vergoña, o prestixio. As castañas. As malditas castañas. Púxose de novo a andar e foi reflexionando sobre a vida e a alma. Sobre como poder frear a paixón e o deseso. Sobre si sería quen de chegar a casa antes de estoupar en anacos e convertir a paisaxe de outono na Hiroshima de Occidente. A dor era máis aguda a cada paso que daba. Os ourizos e as velotas anegaban o camiño e ao pisar neles, o corpo respondía cun lategazo na barriga. Non quería parar a cagar de campo. Orballaba e facía frío, non tiña Kleenex, calquera podería velo. El era o párroco de Queiroás. O sufrimento levaba o pensamento cara ao centro social da parroquia. Vía claramente as facianas dos veciños comentando a xogada. Este cura non chega á parroquia, eh? E as castañas. Pero rando outro poblado. Ei, sabíades que don Eulogio tivo que baixar os pantalóns na beira da pista? Sí, cagou o quilo moi larpeiro. Home, nese bandullo viaxan a pulpeira. É un cagón o noso crego! A vale que comeu da ola, inda ás veces quere da cazola. Na casa do señor Abade, comede, bebede e levade. O outono quente, trai o demo no ventre! Pero iso non ia pasar. Tiña que chegar a casa e depoñer como a un cristián, na súa latrina, lendo o ola que deixa a criada cada semana, mirando a casa na serra da baronesa Thyssen, que aínda é moi guapa. A poucos metros adiviñou o festival de afrontas, aldrases e insultos que estaba acontecendo na estrada. Os actores pecharan os paraguas e mollábanse como os soldados na guerra do Vietnam. Aquí só valía o corpo a corpo. Non. Como eu digo, Non. digo ben. Que non. As castañas son do que as colle. As castañas son miñas. Serán túas as que están no monte. Son miñas, as que caen do meu castiñeiro. Es boba, pataca. Desgraciado, vixía a tua muller na mentres estás en Ourense e deixa de roubar. Oh, esporca, que tes ti que decir de min? Ti, que nin marido tes. Teño os homes que quero e non gasto os cartos nas máquinas tragaperras. Home, aquí está o cura párroco. Agora imos a ver quen leva razón. Sí, iso. Dígalle a merdeira esta que non é ninguén para dicirnos que collamos as castañas da pista, que xa manda carallo. A lei é a lei. E se non deixas as castañas no chan, chamo a cuartel. Tranquilos, caramba. Tranquilos que todo ten arranxo. Todo menos a morte. Non diga parvadas, don Eulogio. As castañas son miñas e punto. Nin túas nin hostias. As castañas son de quen as colle. Imos ver se falamos de seguro que nos chegamos a un acordo. Vostede vende comer ben e agora só pensa na sexta. Que vas esperar do bispo e dos cregos? A vivir. E os problemas que os arranxe Dios. O crego estaba como ausente. Non quería parar. Ruídos de ultratumba acompañaban cada paso que daba. O problema daquela xente era terreal, pero del era un asunto de outro mundo. A súa vida corría perigo. Levantouse un pouco de vento do sur e a choiva mollaba as perneiras do pantalón do crego. Os veciños seguían a berrar como posuídos. A friase da auga subía polo pantalón até a barriga e xa non era dono de se mesmo.
Un ruído monstruoso. Seco, como xurdido da terra, apagou as voces dos feligreses. Miraron cara ao crego e viron como a cor da súa pel tornábase branca. De seguido, un estoupido animal obrigou ao crego a botar o xeonllo a terra. No rostro, a dor máis intensa e os dentes mordendo con forza. Despois dun segundos, Don Eulogio levantou moi a modo a mirada do chan cara ao ceo e desde o máis profundo do seu ser berrou: As castañas de Cristo! Os veciños permaneceron uns segundos en silencio. A Manuela Pataca, case como unha fantasma, desapareceu no seu monte entre os castaños e a neboeira. O Servando e a Luísa abriron os paraguas, viraron sobre se mesmos e comenzaron a camiñar cara a Requeixo. Mais silencio. Orballaba. Don Eulogio incorporouse como puido. Notou a calor húmida baixando polas perneiras e pasou por riba dos ourizos e as velotas. Ao fondo xa podía ver a reitoral. Desde aquel día, ninguén volveu a discutir a propiedade das castañas da pista. Ninguén apañaba nelas, quizás algún camiñante de fora. Desde aquel día, todo o mundo soubo que aquelas eran as castañas de Cristo.